O comportamento do goberno español coa P9 é simplemente inaceptável. Primeiro, en vez de aplicar os descontos a usuarios recorrentes, a liberación de peaxe do tramo de Redondela, ou que non subase 1% anual correspondente aos convenios de 2011 e 2013, tal e como está recollido no acordo de investidura que o BNG asinou co PSOE en xaneiro de 2020, o que anuncian é que, de novo, a P9 é a autoestrada que máis sobe de todo o Estado español. E agora o secretario xeral de Infraestructura fala de que estas medidas serán aplicadas no primeiro semestre de 2021. Para nós, para o BNG, é absolutamente inadmisible que a estas alturas se estea a falar dun prazo de 6 meses cando tiveron desde xaneiro de 2020 para poder facer os cambios normativos necesarios. Ou queren que creamos que para elaborar este decreto é necesario ano e medio? Pretenden rirse de todos os galegos e galegas? O Bloque Nacionalista Galego non o vai permitir, porque ademais sabemos que 3 semanas son máis que suficientes para poder elaborar e aprobar ese decreto, de modo que esta baixada da P9 entre en vigor o 1 de febreiro. E por iso nos chamamos ao PSOE a que reflexione e rectifique. Non sei se o Partido Socialista é consciente do altísimo grau de descontento e de enfado que existe tanto en particulares como entre os profesionais polo incumprimento do goberno en relación coas peaxes da P9. E tamén reiteramos que se o goberno non cumpre, o BNG chamará a sociedade galega a mobilizarse para que unha medida tan longamente agardada poida verse aplicada canto antes, porque ademais somos conscientes de que esta baixada de peaxe da P9 vai beneficiar o conxunto da sociedade galega, vai beneficiar a actividade económica do noso país e vai beneficiar a todos os galegos e galegas.